Hai 869 anos xa que Mondoñedo celebra a San Lucas, unha feira e festas centradas no gando cabalar cas que se enxalza o labor dos gandeiros desta zona da Mariña e o manexo que fan dos animais que se crían ceibos no monte. A San Lucas é a feira máis antiga de Galicia, por non dicir a de Europa, e, bueno, ao final non deixa de ser a feira con máis tradición do mundo cabalar, con diferencia do que é toda Galicia. Feira da San Lucas compónse basicamente dos gandeiros da zona, que traen prácticamente o que é o 50% ou o 60% da feira, entre tres gandeiros baixan sobre 600 animais, e despois temos os gandeiros da contorna, despois desde Ferrol, desde Cantabria, desde a zona de Coruña ou da Costa da Morte, co cal hoxe estamos aquí en torno ás 1000-1100 cabezas de gando cabalar. A Feira Cabalar da San Lucas, unha festa de interese turístico de Galicia, evoca sobre todo tradición. Que os que vimos desde sempre é unha cousa que solo conoce o que sabe de cabalos, o que lle gusta, o que... Si non se pode explicar. É unha feira de moitos anos, moita tradición, baixan as bestas como se veu onte do monte, a verdade é moi bonito todo. É un evento principalmente equino. No campo da feira xuntanse varios centos de cabalos e tamén milleiros de persoas que acoden para velos. É un recuerdo xa dos antepasados. Trai algún gando vostede? Nada. A libertad para mirar. É máis ben para ver, pero, bueno, así que hai mercado e hai tratos e sí que se intercambia. Que pasa? Que a feira con respecto a outros anos sí que cambiou moito. Hai menos interacción de mercado. A ver, eu son de Moeche e vimos a San Lucas porque como 23 de abril en Moeche unha vez ao ano hai que vir dar unha volta, ver os cabalos e é tradición, gustounos sempre, entonces inculcarlle ao máis pequeno tamén. Para os gandeiros, a San Lucas, con 869 anos de historia, son un xeito de enxalzar o seu traballo e tamén a cabana cabalar da zona, principalmente criada ceiba nos montes da Mariña.